Se és un autónomo ou unha PME a Xunta de Galicia, achégache a través do programa Reacciona Servizos para mellorar a competitividade no teu negocio. Estei atento. A Xunta de Galicia impulsa un programa de promoción do emprego autónomo con incentivos á creación de emprego, apoios á contratación, servizos para proxectos de mellora e apoio financiero. Cabe informarse sobre estas e outras asudas na web da Consellería de Economía, Emprego e Industria da Xunta de Galicia. Os autónomos e as PEMES poden achegarse a través do programa Reacción aos Servizos para mellorar a competitividade do seu negocio, prospección dun novo negocio, profesionalización e desenvolvemento estratégico son algúns dos aspectos nos que poden axudar.